Cun paseo por locais hostaleiros da cidade, o delegado do Goberno en Galicia apoiou o candidato do Partido Socialista de Pontevedra nesta xornada de campaña. Unha visita que José Ramón Gómez Besteiro aproveitou para destacar o compromiso do Estado cunha das demandas históricas do Concello, o nó de bombeiros. Pois non é menor tamén ese proxecto do nudo de bomberos, que tamén era unha infraestructura moi necesaria, donde se pode afirmar que neste momento hai 12 empresas que compiten por facerse con ese contrato. Gómez Besteiro tamén manifestou o compromiso do Goberno con outros proxectos impulsados por Iván Puentes, como é o de Pontevedra Flúe. Dúas actitudes que van a marcar, sin dúbida, o próximo Goberno municipal e os próximos 4 anos do mandato municipal. Un partido socialista que colabora, que viaxa a Madrid, que viaxa a Santiago, que viaxa a Bruxelas, que peta nas portas, que presenta proxectos, ou un goberno que viva ensimismado nos despachos da Rúa Michelena, que non teña interlocución en Madrid, que non teña interlocución en Santiago e que non poda facer, nin teña vontade, como se demostrou neste tempo, de facer tampouco esas peticións. Tras o seu paso por Pontevedra, o delegado do Goberno visitou o Concello de Poio. Ali, co candidato socialista á alcaldía, coñeceu o espazo no que se habilitará a senda costeira que conectará o núcleo de Combarro co lugar da Seca. Estamos a falar de conectar Pontevedra con Combarro, con este entorno de Padrón a Seca, logo Lourido Pontevedra e outro tramiño entre o que é Covelo e Chancelas, pasando pola praia de Ouriceira. Estamos configurando todo un frente costeiro de 8,5 kilómetros de senda litoral. Gómez Besteiro anunciou tamén o novo paso dado para a construción de Dar de Paxariñas, que solucionará os problemas de saneamento dos concellos de Sanxenxo e de Poio, en concreto da zona de Raxó e Samieira. O Goberno do Estado declarou urxente a ocupación dos terreos. Que o Consello de Ministros ven de declarar de urgente ocupación todo relacionado para a ocupación de terreos e bens relacionado ca estación depuradora e cos colectores que unen a Poio e a Sanxenxo. Non? É unha operación moi importante, pero é unha operación que se non se comeza ca declaración de urgente ocupación sería moitísimo máis lenta. Por tanto, o compromiso do Goberno de España é un compromiso real.